Este mediodía, o xurado do certame de relato de aventuras Antón Avilés de Taramancos facía público o seu fallo. Nesta 21ª edición, decidiron por unanimidade declaralo deserto. Rematadas as deliberacións e por unanimidade, o xurado decidiu declarar deserto esta edición. Bueno, voulle pasar a palabra a Antonio. Este suele, bueno, pasar en moitas veces que hai un concurso desta calidade. Eu creo que o xurado, pois, con un bo criterio, e a veces, pois, eu creo que os premios fanse para destacar as obras dos escritores, e non se trata tampouco de dar un premio por moita consignación que teña, nin este. Como voceiro do xurado, Antonio Piñeiro destacou o alto nivel de exixencia deste certame, que soe destacar pola gran calidade das obras que concorren. Nesta edición foron 10 os traballos presentados a concurso, que, segundo o criterio do xurado, non reuniron os mínimos dos baremos que utiliza o xurado para emitir o seu veredicto. Hai ocasións en que non se pode, hai ocasións en que os baremos polos que o xurado emite o seu veredicto, pois non se cumpren, non se cumpre a media exixida nos baremos. Entón, como foi nesta ocasión, e máis nun par delas máis coido que alá atrás, pois queda o premio desgraciadamente deserto, convidando aos autores a que para o vindeiro ano e os seguintes, pois veñan animados, sabendo que ese é o nivel de exixencia que se pide aquí. Dende o Concello de Noia agardan tamén que o feito de quedar deserto sexa un aliciente máis para os autores que desexen presentarse en vindeiras edicións, mantendo así o alto nivel literario polo que se caracteriza este premio.